Hoxe vou desmentir a unha gran pensadora estadounidense moi recoñecida por todo o seu traballo sobre a teoría queer. É que a min gústame moito unha parte que ela detectou aí, pero voulle dar unha volta. O seu nome, eu son experta en pronunciar mal nomes noutros idiomas, sería Eve Kosofsky-Sedgwick. Se me acorda, hei de escribir por aí, para que vexades. Eu voulle chamar Eve, que iso sei non dicir. É seguro que está mal pronunciado. Hai unha cousa que toda a teoría, non, que ela desenvolviu aí que me gusta moito, moitísimo. E creo que describe unha estructura que é superválida. A explicación cutre, así que podo dar eu que diría aí, existe un desexo sexual entre os homes, ela falou como da erótica nas relacións entre homes heterosexuais. E como iso non está ben visto nunha sociedade do hetero como normativo, eles triangulan sempre cunha muller. E a min, se o ledes, hai cousas super interesantes aí. Ela despois derivou moito polo tema queer, que é unha teoría que eu creo que en orixe está super ben, mas na práctica dou por exemplo en ser homófoba. Pero vou porque teño aquí notas, un día tirar todo isto, porque se morro e chega aquí alguén a ler isto. Bueno, non podo morrer de vergonza porque xa morrín, pero... O sea, a homosexualidade reprimida, sí, sería debido ao que ela dou en chamar a sexualidade como a un espectro. Mais eu non creo nisto. Para min, cal é a parte que a min me gusta, non? De como ela describe esa estructura, que teño notas, a ver se non me atrapallo. O intercambio simbólico que eles fan de mulleres, de nomear tanto as mulleres como o vínculo que eles teñen con elas, sí? Eu creo que aí isto é moi real e moi acertado, e se reparas ben cando homes falan entre si de mulleres, pódelo ver. Daquela, o central, según Eve, é o vínculo entre eles. Ela falou da lógica e da triangulación, tanto con outros homes como con outras mulleres. O home, cando nomea e fala das amigas, das ex, sí, das mulleres da súa vida, faino triangulando, tanto cos amigos como con outras mulleres. Tamén a nós nos triangulan. E aquí viría outra cousa, que é como nós nos manexamos nese sistema patriarcal. Pero non é diso que vou falar. E, por suposto, eu totalmente de acordo con Eve, en que a muller, dentro de todo ese ecosistema, nunca é suxeito. Daquela, ela sinalou esa estructura puxo no centro o desexo. Tamén o desexo sexual entre homes, aínda cando este é reprimido ou non está desenvolto. Que isto corresponde con esa idea, que oiriades moitas veces, de que todos os seres humanos somos bisexuais. Cadra aí. E eu creo que esa estructura que ela describe moi ben, se a ledes, podedes encontrar todas as cousas que dixo, que son moitas, eu creo que o centro é o poder. Non o desexo entre eles, nin o desexo cara a nós, senón o poder. O seu poder dentro do ecosistema social que é patriarcal.
Anotei eu aquí cales son para min, os erros de Eve. Desnaturaliza a orientación sexual. O hetero non é hetero. Pero daquela, o home homosexual tampouco é homosexual, ou como vai isto? E aquí crea, según eu, por un lado, algo que podería ser como o home homosexual é como un home máis evolucionado, ou tamén a idea moi antiga da desviación, que isto, logo, cando metes na teoría queer, hai en puntos nos que dá un pouco nisto, non? Volvemos a dar na desviación, porque se o home é moi afeminado, e xa era un neno moi afeminado que quería disfrazarse de fada, daquela é un trans que, sí, sería unha muller, non sería un home. Por iso, a min, paréceme homófobo. E aquí é un sitio onde eu non creo que un gay sexa desviado, eu creo que se desviou a práctica, cando collemos a teoría queer e a levamos á práctica. Pero eu creo que iso xa o falei, e podemos falar amplamente diso, e pareceme que se debía falar moito máis diso. E ela, todas esas dinámicas entre homes, centras, pois, na sexualidade. Si que se crea, que hoxe velo moito na xente nova, a sexualidade como ao centro da túa identidade. E aquí tamén se nos desviou a teoría queer, porque agora, ou seja, tiña que ser todo tan diverso e tan natural, como Eve, ademais, dicía que debería ser a sociedade ideal, e eu aí concordo totalmente con ela. Que pasa? Que na práctica, ao colocar todas as dinámicas sobre a túa sexualidade, a túa erótica, volveu a ser central se és muller ou se és home. E tamén o estereotipo e os teus roles na sociedade. É dicir, volve a ser o mesmo, pero con outra linguaxe. Vou eu ca miña idea. Eu descentralizo da sexualidade e vou non levar ao poder. Vale? Daquela. O poder como algo cultural. Algo cultural no sentido de a min sírveme. E aquí sí que poderíamos dicir a identidade baseada no poder e non na sexualidade. E se acaso si no sexo biolóxico. Volver un pouco ao material. O ser cultural é unha lógica de supervivencia simbólica, que está baseada na dominación e poder. Supervivencia simbólica é o que eu son como home dentro das relacións entre homes. Mais, e aquí ven a idea, preciso, a muller non é suxeito, mas sí que é unha unidade de medida. Eu teño máis amigas, eu lévome ben cas miñas ex, ou eu tive unha relación moi tóxica, non? Que xustifica moitos comportamentos que ao final, cando se analiza, son patriarcais, etc. O que eu digo é, os homes heterosexuais non se desexan entre eles, son heterosexuais, non hai homosexualidade reprimida, según eu, sí? Eles precisan un sistema de recoñecemento entre eles e de validación masculina. Teñen a validación feminina, sí? Pero esta é unidade de medida, e teñen o vínculo central e a súa posición central na sociedade, que é quen eles son respecto dos outros. E necesitan que os outros os recoñezan. E aí é onde usan as mulleres, nos seus relatos, as conversas sobre mulleres,
a elexida que vai de par de min, muller trofeo, todas estas cousas. E isto é supervivencia simbólica. Isto é para existir como homes, na categoría home. Sería un xogo de poder, o poder que exerzo nas mulleres, é o poder que eu podo deixar patente diante de outros homes, é un xogo de xerarquías. Quen son eu dentro do mundo masculino e deses grupos de socialización entre homes e de pertenza. A que tipo de home pertenzo eu? En que grupos me ubico porque eu aí son un home, non, como con máis valor. O home, según eu, vou dicir sempre según eu, creo que xa queda claro. O home de alto valor, porque é máis interesante para as mulleres, porque ten máis mulleres de arredor ou o que sexa, non quere ser de alto valor tanto de cara ás mulleres, senón de cara aos outros homes. Pero para iso depende das mulleres. Si, non as ve como suxeito. Son unidades de medida. E son obxectos e vínculos que ela administra, non vive. Administraos e recolócaos e tira de arquivo para contarche unha cousa que lle pasou hai 5 anos. A muller sería secundaria, sería útil e sería esa vara de medirse. Eu penso que me vou repetir, pero eu fun tomando as miñas notas, sí? Repito que a sexualidade para min non é un espectro, e todo o que vira de arredor dela é cultural, incluso o placer é cultural, isto tamén poderíamos falar, non? Como o sexo non é igual en todas as culturas, nin en todas as épocas. É esa cultura de supervivencia, daquela. Para min, os homes no sistema patriarcal mídense entre eles polo control simbólico que exercen sobre nós e sobre as súas narrativas respecto de nós, como amiga, como ex. As mulleres somos esa proba do seu control. Nós somos proba. E aquí, que eu non quería falar moito disto, cando nós temos que ubicarnos nunha sociedade patriarcal, ¿sí? Colaboramos tamén por supervivencia, por ter un lugar, por ter un lugar que a nós nos guste nas narrativas deles. E nos intercambios de conversas sobre mulleres, aí xogan as xerarquías. Eu son máis, menos, sí. Esta é a idea. Vou poñer un exemplo. Cando o IF fala do intercambio simbólico de mulleres, eu isto si que o vin moitas veces na miña vida, mas non pensara niso hasta hai poucos anos. Por exemplo, están falando dunha muller. Os dous, poñamos dous homes, os dous coñecen a muller. E nesa conversa hai un tanteo de quen é máis significativo para esa muller. De se algún deles ten interés máis aló con esa muller. E hai os códigos de comunicación permiten, por exemplo, intercambialas. Ou cedelas. Si, eu non, deixo claro que non teño interés nela. Si, é moi boa tipa e tal. Ou deixo ver que houve algo, mas xa non teño interés. É daquela, nesta complicidade masculina, podo dicir as típicas cousas, pero ademais son clichés. É unha tipa complicada, é como vai, pero eu xa te aviso, que ademais deixame a min como vai, porque eu aí estiven, pero vamos, nin jota de interés, sabes? É como ainda quedo, e xogan a xerarquía aí. Esa información parece ambigua, pero non é. Cando a teoría queer
se desvía, disolve a categoría muller, e disolve a identidade sexual como algo real, non? Disolve tamén a violencia. Logo permite que este intercambio tan bo, que ademais eu creo que definiu tan ben a estructura, poida operar mellor. Entre outras cousas porque quita certos homes da ecuación. Se trata, esa pertenza require de demostrar o poder que eles teñen sobre as mulleres. Aquí é onde se desvía, por exemplo, a teoría queer é en que os homes con disforia, os homes máis femininos, logo tamén ese homosexual afeminado, queda desplazado. Isto é útil, pero é homófobo. Isto recoloca a masculinidade como algo moito máis pechado, que permite tamén xogar mellor ao poder. Porque agora sabemos quen. Xa hai que facer unha xerarquía, pero non temos que incluir homes que lles dá a gana de pintar as unhas, nin homes así afeminados que andan con outros homes. Isto xa non ten lugar na xerarquía masculina. Eu, onde ela describe a estructura, decido, para min, desexualizar o poder e devolver o poder a onde é, que é político. O teu posicionamento no mundo, como ti estás no mundo, é político. A forma na que os homens se colocan dentro do mundo masculino tamén é un posicionamento político respecto deles. É a forma na que se colocan de cara ás mulleres. É tamén o seu posicionamento político. E tal como o fixo Yves, que eu creo que estaba bastante ben, mas ao centrar tanto todo isto na sexualidade, esa idea de triangular, que me parece moi correcta, igual, xusto non nos convirte en obxecto, mas si en símbolo. Ese símbolo que eles usan para definirse e colocarse dentro dos mundos masculinos, co cal tampouco nos devolve a muller suxeito. Non é a muller obxecto, pero é a muller símbolo, que por acaso déixanos no mesmo lugar. Eu, creo que xa o dixen máis veces, traballei con produtos financeiros e teño algo de formación en bolsa e en todas estas cousas, e sempre me encaixan moi ben, porque falamos de capitalismo emocional e todo isto, que non é que o fale eu, que é algo que está aí no discurso actual. Tomei aquí unhas notas fabulosas, sí? Cando un home fala das amigas e das ex, está administrando os seus activos. Capitalismo. A amiga, naquel non ten ningún interés sexual, é un capital de interés fixo. Fronte aos outros homes, pero sobre todo fronte ás outras mulleres. Porque que maior confianza che vai dar a ti que a un home que ten amigas, non? Que sabe respetar as mulleres, non? Ten amigas cas que non se vincula a nivel sexual. E logo están as ex. Todos os homes, e ademais agora, que teñen moitos vínculos de moi novos, todos os homes teñen ex. E aquí hai dúas ex. A ex amable, que a que se leva ben, e todo quedou moi ben, é un activo amortizado que agora reinvirte neses fondos de interés fixo. Agora somos amigos.
E a ex-tóxica é un activo desprezado de onde el colleu e sacou eses activos por inviabilidade e sírvelle para xustificar as súas conductas por medo, porque unha vez xa perdín o meu capital, e sírvelle para advertir a outros homes nesas alianzas masculinas. A escollida, cando ti estás nun vínculo cun home, falo dun home puramente patriarcal. Isto é unha dramatización en circuito cerrado. Ningún home foi ferido mentras tomaba estas notas. Sí? A escollida, cando ti és a principal nesa vida dun home que xoga, porque hai homes que non teñen unha conversa moi elaborada sobre amigas, sí? Ti eres o capital material presente. E el, aí, o que fai é xestionar. El aí administra activos. Agora está, agora desaparece, porque todo ese capital el ten que estar todo o tempo xestionando e administrando. Eu pecheino dicindo o seguinte: antes había un control por posesión. Esta é a miña muller. E o control era moi: lávame a roupa, faime de comer, cría aos fillos, eu póñome para a foto, ves, teño unha familia. Agora, ese control é por xestión de fluxos, por administración de activos. Daquela é un pouco máis elaborado, responde a un mundo onde a muller xa non queda na casa, parece que abre posibilidades para todas e para todos, mas é o mesmo. O que si responde é a unha sociedade máis ruidosa, máis rápida, a unha sociedade líquida de consumo, onde o vínculo é intercambiable e o capital simbólico xa non é a muller con esa estabilidade, ca familia, sí, é todo así, senón que o capital simbólico agora é máis parecido á bolsa. Xa non é a caixa de aforros, onde metías ali o carto e sempre daba algo, porque isto antes era así, senón que agora vivimos nun mundo onde todo cobra intereses e logo hai que andar movendo os activos. Bueno, eu creo que se entendiu. E quedou un vídeo un pouco longo, pero esta é a miña reviravolta. E volvo dicir que a teoría queer é moi boa en orixe, mas a forma que se levou á práctica é patriarcal, que é co que se pretendía rachar, é misóxina, a muller como símbolo, incluída a muller trans, é homófoba. É homófoba porque exclúe a eses homes que non teñen que xogar nos grupos masculinos con eses mesmos activos, ¿sí?, que son as mulleres. Bueno, creo que me quedou bastante ben.